Ola, eu chamome Ainhoa Pereira Márquez do curso quinto B. Estou matriculada no CEI Plurilingüe Ramiro Sabel Mosquera. Este é o meu ecosistema que fixemos en Ciencias Naturais. No meu ecosistema encontramos unha cordilleira con montañas ao fondo e co seu cume nevado. Vamos disminuindo e podemos atopar algo de fauna como unha serpe e escasa flora como algo de musgo. Ao final da cordilleira encontramos un extenso prado con moita flora, como por exemplo árbores, plantas, ervas, flores, etc. E tamén abundante fauna, como burros, ovellas, vacas, etc. Na fauna podemos encontrar dende un insecto como a soaniña ata un mamífero como unha vaca. Neste ecosistema os produtores son as ervas e os sectores primarios son as vacas, as ovellas e os burros que se alimentan da erva. Neste caso non hai sectores secundarios nin terciarios, pero podería habelo como por exemplo un lobo.